destacar unha das características de Xela que a mí me parece fundamental sempre, pero máis aínda nestes tempos distópicos que estamos a vivir, a conciencia social. E Xela tiña precisamente unha gran conciencia colectiva. Era destas persoas que son capaces de poñerse na pel dos demais, de identificarse cos que sofren, de empatizar, en definitiva. Esa palabra que hoxe en día está tan de moda, pero que Xela soubo anticipar como tantas outras cousas. Por iso, quero, desde esta maravillosa praia de Aguiño, ler un dos poemas que Xela escribiu a raíz daquela catástrofe do Prestige e do movimento social que orixinou. O movimento Nunca Máis, no que Xela se implicou como facía con todo, con tanta paixón e con esas enormes ganas de vivir que tiña. Nevermore. Os nenos escriben nunca máis, que non abonda. Considera a lavazada, o tamaño do infinxido en tanto oes o son mediático das novas nas casas, a química diplomática na fiestra da praia. Considera a medida do desprezo cando apalpas moles as rochas que che sentiran os pés, as más de Lola de Aguiño nos restos acugulados. Xa non nevermore, que non abonda. Sábete ons e pénsate mentre agardas ser salvada. Mar de fondo, capitán! A velocidade do vento non é nada, se deciden as fantasmas. Xa non nevermore, nevermore, e que non abonda. Sen novidade na fronte, que visible como invade aínda máis sen pudor esta peste. Nos sós, sempre en Galiza, nos sós. Traiámola no lombo inmemorial, unha lapa no lombo a miseria do hábito domeado. Nevermore, nevermore, pero non abonda. Agora queda definitiva en nós, unha pegada na alma. Que agardas, fogar do soño e os rumorosos? Que cuspe máis limpa queres ver mentres as maquinarias do acougo xa notan as lindezas dos conformes? Xa nin nevermore, nevermore abonda. Atónita, faite indómita, de cara ao noso, pon prezo en castigo a patética esperanza. Velaí tela estúpida batalla.